12 de maio de 2025, a Fortaleza da Unión. 23 manifesto de fibromialgia e síndrome de fatiga crónica. Estamos reunidos hoxe aquí para conmemorar o Día Internacional da Fibromialgia e do Síndrome de Fatiga Crónica. Esta data foi instaurada pola Organización das Nacións Unidas co obxectivo de educar, concienciar e mobilizar a sociedade e tamén os gobernos respecto destas enfermidades que pola súa invisibilidade e estigmatización foron consideradas causas importantes en canto aos dereitos humanos, á saúde, á igualdade e non á discriminación. Consecuentemente, este manifesto unitario ten un componente moi importante de reivindicación de dereitos, tanto a nivel político como cívico, social e comunitario. Garantir estes dereitos a nivel político implica a planificación e implementación de políticas públicas específicas en canto á mellora dos servicios de saúde, de prestacións sociais e de protección contra a discriminación. No aspecto cívico, o noso dereito a ser tratados con respeto e a poder acceder a servicios e a oportunidades sin discriminación polas nosas enfermidades. No aspecto social, o noso dereito ao acceso á atención médica axeitada e aos recursos que nos permitan mellorar a nosa calidade de vida e das nosas familias. No seo da comunidade, o dereito a recibir o seu apoio e a ser incluídos en programas que fomenten a nosa integración social. A reivindicación destes dereitos tamén se converteu en crónica, porque ano tras ano constatamos que os avances son mínimos e lentos e, ademais, diferentes entre os territorios, entre os profesionais e entre os modelos de atención, de respeto e de inclusión. A sensación de frustración, o desafío diario da dor e da fatiga, a loita persoal contra a impotencia e a desesperanza, a soidade profunda provocada pola falla de comprensión que conleva incredulidade e estigma, xa están cronificadas. Este manifesto quere reflexar as nosas inquedanzas e experiencias recollidas polas asociacións que nos representan, así como por de manifesto o que consideramos prioritario para poder avanzar nos dereitos apuntados anteriormente e ter a posibilidade de refacer o noso proxecto de vida persoal, familiar, profesional, laboral e social. Porque somos máis que a enfermidade e exiximos respeto, igualdade de trato, atención e inclusión. Loitamos por un concepto holístico da saúde e, para iso, que as nosas enfermidades sexan tratados tendo en conta o gran impacto que teñen en todas as facetas da nosa vida. Consecuentemente, a través da voz das nosas asociacións, priorizamos a colaboración entre os profesionais sanitarios e sociais, un modelo único e universal de atención coa creación de unidades de tratamento multidisciplinar, aproveitando o coñecemento e experiencia dos profesionais que levan anos loitando contra a corrente ao noso lado, coa formación continuada e obligatoria de todos os perfis profesionais das unidades e co apoio á investigación sobre prevención, detención e novas técnicas e tratamentos. Aí deberíamos ser todas as provincias iguais e non hai para nada igualdade ninguna. Falamos de territorios e desde as asociacións que nos representan reclamamos unión coherente e responsable do movemento, das nosas forzas, da nosa mensaxe, das nosas reivindicacións, con matices que sexan necesarios por territorios, pero loitando lado a lado e sin dar tregua a quenes queren mermar a nosa forza, sexa por intereses crematísticos, por personalismos mal vehiculados ou outros intereses espurios. Durante 23 anos, co noso manifesto, pedimos a validación social. Chegou o momento de dar un paso máis e exixir a humanización social, con un cambio de paradigma, exixindo o compromiso ético de recoñecemento da nosa dignidade
e a consideración da nosa globalidade e a súa abordaxe. A nosa contribución a este cambio de paradigma respecto á consideración, ao respeto, á sensibilización, á concienciación social e dende todos os ámbitos implica a propia loita contra os clixés de catastrofismo, de autodesprecio ou de resignación. Unha loita que, si ben nos castiga cada día, todos os días, coa dor e a fatiga, que nos supoñen grandes esforzos e un gran desgaste mental, pero que tamén nos dan a forza suficiente para non resignarnos. Aínda que este manifesto se sustenta nas persoas afectadas e as entidades que nos representan, tamén debemos agradecer o apoio, a atención, a loita pola nosa causa de tantos profesionais, entidades, sociedades médicas e de ámbito social, persoas relevantes e anónimas da sociedade civil, as autoridades, os organismos públicos comprometidos na nosa causa e, sobre todo, as nosas familias. Esta forza unida a nosa sérvenos para dicir alto e claro que xa basta, que aínda que non queremos ser privilexiados respecto de outras enfermidades, que non queremos, tampouco queremos ser resignados ou resignadas, que tampouco podemos. Neste manifesto aportamos as nosas experiencias respecto das deficiencias e debilidades do sistema público, social e de saúde e da responsabilidade comunitaria respecto das nosas enfermidades, así como as actuacións que consideramos prioritarias. Os responsables dos ámbitos político, cívico, social e comunitario teñen a obrigación de telo en conta e de actuar en consecuencia, porque non se pode permitir, nin é xusto, manter unha situación de desamparo, exclusión e desigualdade duns activos tan importantes para a sociedade. E agora, de cosecha propia, espero, ou esperamos, non ter que volver a ler este manifesto durante máis anos, que a cousa se arranxe dunha santísima vez. Bravo!